A mellor mediciña, humor. Temos aquí un doutor que cura todo. Miren para aí o doutor Pero Bellino. cobra moi caro. Ai, ven por aquí que teño a muller media enferma. Espera, despois consumire. Vamos primeiro á consulta. Doutor Bellino. A ver, que pasa o siguiente? Moi buenas, doctor Bellino. Hombre, señor Risardo, que tal, home, como andamos? Aquí andamos, home. Bueno, home, oi, xa vexo ben da semana pasada dos golpes todos, Si, home, eu teñolle moi boa encarnadura, gracias a Dios. Moi bien, home. Foronme moi bons os parches. Bueno, pues alégrame que lle cumprían ben, home, xentes aí logo. Bueno, ya así que, como andamos logo, home, a ver. Bo, ando un chisco de caído, home, porque E logo... últimamente perdo un chisco de pelo. Bueno, E rinse home. todo o mundo de min e viña a ver Non o que sea podemos exagerádame facer. que tampouco será pa tanto. Bueno, chéjalle ben, Bueno, Chéjalle pues a ver, ben. saca boina que vou a examinar a cabeza logo, pero bueno, creo que... Pero non se ríe, Home, está con profesional, home, que se vai a rir, home. É di que lle cae algo de pelo. Nós tengo que lle caer todo xunto, Dios mío. Bueno, non se ríe. Pon remedio, va por Dios. Fa a favor, non se ría. É que hai que rir, home. A ver se Pues me dera algo, porque isto empezou a caer. É como a peste dos tomates, non Sí. queda nada. Vamos a ver, señor Risardo. O problema que ten usted chamase alopecia, non sei se o sabe. Eso non é ninguna peste, se me entende? Alopecia. Alopecia, sí, señor. Home, o López conozco a dos piensos, pero alopecia esa non sei quen carallo é. Bueno, viña, vamos a ver, señor Risardo. Alopecia é a enfermedad que ten usted que é a que fai que lle caia o pelo. A ver se me Madre que la entende. parió. Xa, home, pero eso que lle vai facer, home. Pero, vamos a ver, estou mirando aquí, fai 2 semanas deille unha pomada para que botara na cabeza, para que lle medrara algo o pelo. Non lle fixo nada a pomada ou... Por qué? Ala, carallo. Que pasou? A pomada esa que me dou outro día era para botar na cabeza. Claro, para que lle medrara o pelo. Que fixo coa pomada, señor Risardo? Ai, me cago no as. Eu pensei que era das almorranas boteina no cuca. Bueno, tamén, home, va por Dios. Tamén máis bruto con a nada, home. Aí, Xa me parecía a min, Dios mío. xa me parecía a min que ao bañarme quedaba a bañera toda chea de pelos e mira ti de que era. Cara. Pero como lle vai quedar a bañera chea de pelos se non ten un triste pelo na cabeza, home? Quédame Non entendo eu como lle poden quedar os pelos. Usted non o entende. Non. Pero entendo eu. E logo, onde vai, ó? Fai. Mire para aquí. Dios! Pero yes! Mire para aquí, home, mire para aquí. Pero yes! Salíame unha mata de pelos que indei ter que comprar unha desbrozadora para os cortar. Ai, Dios mío, querido. Ai, mamá. Bueno, mire, eu a desbrazadora non a entendo moi ben, pero se quere doi eu co suplente echamos carros porcos. Mas déxese de carallar. No. Eu veño en doste para que me dé un remedio e non para que se ría de mí. Pero tranquila, pero se polla así que non é para tanto. Eu estuve encavilando porque chegamos tempo. Cuidado, que usted cavilando, que peligro. E logo, usted non me podería facer como lle fixeron ao Silvio Berlusconi, unha plantación de pelo, desde que lle fixeron a raza coas chavalas. Plantación. Plantación son os dos eucaliptos, home. Será un implante de pelo, digo eu. Pois unha planta, dedo que eu quero ter pelo. Pero, mire, vamos a ver, señor Risardo. Para lle facer o implante, podíase facer, pero temos un problema. Se é por cartos non se preocupe. No, pero é que non é por cartos. Vamos a ver, o implante trátase de sacar pelo dun lado da cabeza e poñelo noutro. E este está máis pelado con melón. Como Sí, non lle desa saquemos o maneira. pelo das narices, a ver onde yo sacamos, home. Así estamos jodidos, pero... Home, claro. Pois búsquelle outra solución. Eu quero ter pelo, preso veño en doste, preso cobra, búscame unha solución. Pero, vamos a ver, usted tamén que María lle entrou agora con tir pelo, home. Pois entroume. A ver, nunca se parou a pensar que hai homes por aí que están calvos. E aparte que están calvos, pois son guapos e famosos e non teñen ningún problema. Yo este agora... Ala, carallo, chaparrachá. Trolla manía. Pois xa me dirá usted quen, porque eu non conozo ningún calvo Home, pois que hai sea moitos. guapo e famoso. Mire, o detective Colla, aquilo que salía na televisión. Hai 100 anos que morreu fulano. Bueno. O calvo que anunciaba a lotería. Outro que pai vai tamén, que non sou eu falar máis del. Pois, Constantino Romero. Quen carallo é ese? Ise, bueno, igual, xa que vendía culchor deixa. Pois, home, aí está un exemplo. O Galloso, cara. Bueno, carallo, bueno. Que millón. Bueno, Digo bueno. eu. Bueno. No, os ejemplos que me pon usted xa quedo máis tranquilo. Bueno, Non lle me quedar a cabeza descansada. Sempre matándome a cabeza, mãe. Home, pola virgen do cara. Bueno, mire, parei. Usted o que quere é tir pelo, non? A preso viñen. Ou, Teño aquí un remedio perfecto. Se quere, xa salo xe daqui co pelo. non me diga eso. Así como yo conto. E lo que remedio é ese? Espera aí, o remedio teño aquí. Unha peluca. Esta é a moda que se leva unha agora. Veña para peluca. acá. Xa verá, cuidado. Yo, Non me meta nos ollos. que guapo está, Oye, parece bonita en Candera Novo, cara. Yo, das un aire. Sí. Yo, Ya.
E a usted parece que coa peluca esta que van a mirar para min as chavalas. Que peluca esa? E se sale con esa peluca a calle, garantizo eu que miran para usted. Pero eso garantizo, cuidado. Espera que imos comprobar. Comprobo que queres, verá. Oye, pues ten razón. Mira aquela que Xa me te chuscou o ollo aquela. Bueno. Cóbrame aí que vou contentísimo. Teu xa rasa, teña cuidado. Canto é? Mire, vamos a ver, a peluca voulle Xa explicar. leva posta. A peluca voulle explicar. É un pouco cara porque xa é pelo natural, cuidado, que non é... Pelo natural, este é dunha cabra bella, home, saque de aí. Pudo lle botar algo de suavizante tamén. No, señor, fora bromas, pelo natural é un pouquiño cara, pero bueno, mire, entra a peluca, consulta e tal, son 500 euros. Canto? 500 euros. 500 euros. 500. Por esos cartos poderei na lavar na lavadora, ou? Sí, no. Eso tranquilo, pasa que me está nun programa corto que igual lle encollalo. Aunque encollalo non lle fai mal. Bueno, Teña cuidado. tome, vamos lá, que xa me vou mirar nun espello a ver que tal me quedou. Bueno, Muchísimas gracias. aligaron moito. Dios, Adame. Dios. Ai, agora me comanda isto da cabeza, la vida. Dioso. Bárbaro Lizardo. Oye, tens que guapísimo comprar está. unha Está destas. fenómeno, Non sei que tal me queda que ainda non me vin, pero abrija muchísimo. Deixame probarla porque A si ver. tal Pero con compro unha. volta, que é cara. No, A xa ver, sei. porque Xa si oí é tan que son cara- 500 euros, pero Así vou probala tamén vexo como a ver che queda como a me ti. queda, porque si tal... Oes, pareces outro home, cara. De todos os xeitos, atende unha cousa. Devolvo xa mañá que se vai moito frío, inda que non vaya No, agua, probou no. quente. Así que a gravata parecer Foi moi cara, zipizape. Jayoso. A máis tens que seguir presentando. Deixame No, probar. no. E a boina, a tua Vas boina ali que? un del. Bueno, pois xa... Vas ali un del que che vende. Xa sei, 500 euros. Ai, Lizardo, vas máis contento, Ai, home. se dá Que gusto ver, guapísimo. Da gusto ver a Lizardo. Bueno, Que veña algo estupendamente. de aire xa lle chimpa.